E hoxe quería empezar este acto con 3 carabéis. Este carabel branco é en homenaxe a todas e cada unha das víctimas do COVID-19 e moi especialmente as 619 galegas que van estar sempre no noso corazón. Nestos meses cambiaron moitas cousas e foron tamén un tempo de reflexión sobre cara onde temos que camiñar como país. Pero a pesar de todo o que cambiou, eu podo decirvos que hai cousas que non cambiaron. E non cambiou a ilusión que sinto polo BNG, non cambiou a forza que vexo en torno ao BNG, non cambiou que o próximo 12 de xullo imos abrir un tempo novo para este país, imos darlle futuro aos galegos e as galegas, deixando atrás estes anos grises e tristes do Partido Popular. E dígovos que si todos e todas os que queremos un cambio galego nos mobilizamos, o 12 de xullo imos facer historia, imos facer que por primeira vez Galiza teña unha presidenta nacionalista e imos amargarlle a noite ao Partido Popular. E con toda esa forza, o próximo 12 de xullo imos empezar a escribir en A, coa de Galiza, coa de presidenta e coa de nacionalista. Adiante co BNG.